Éramos sete hermanos, meu pai e miña nai e a abuela. En total éramos 10 na casa. E, bueno, pois a solución foi decidir ir a Venezuela. Como o hermano máis vello, había que facelo porque a vida era tan mala. Normalmente quen quedaron era pura muller. Os homes marcharon todos. Abaixo de 40 anos, creo que aquí non quedou nadie. Eu acórdome que cando marchei, que era un 17 de julio, e cheguei alá a México, estábame a esperar o marido. E cheguei con dúas nenas, e á noite xa me fixo outra. A luna de miel. Pois eu estuve en Alemania 34 anos. E tuveches gemelitos. Tuve unos gemelos que me cortaron el alma cando tuve que os deixar aquí na cuna e eu mirando para atrás e vendo que Que había que ir, que non quedaba outra. Pero quedou aquí outra madre. Que me quedaban aquí. E chegaba, pois alá en Alemania, claro, eu vi os nenos máis ou menos da edad dos meus, e acercábame á señora e dicía: "Que edad ten o seu neno?" Tal, pois ten estes anos, igual cos meus. E así, traíalle roupiña así. Fun nun tren que tiña bancos de madeira. E iba tan mareadiña que fun todo o tempo deitada. Chegamos á colonia e levábamos aquí unha chapa como se fóramos vacas, aquí pa conocernos. Os primeiros tempos viví nunha casa de vecindad, como se chama lá, 32 habitacións, había dúas cociñas pa todos que Sí, había pa 32 personas, dúas cociñas. No, 32 personas non, 32 familias, era así. E dous baños. Había unha nevera general e cando baixabas a buscar o leite po crío, mellor xa levara outro. A filla deixei con meus pais e mandáballe os cartos pero despois metina nun colegio interna e casouse moi nova, o marido levouna pa México, agora teño os netos preciosos e estou feliz da vida, pero todo eso paseino na juventud, que tamén non tuve juventud. Ai, a emigración foi boa pa moitas personas, pero foi mala pa moitas familias. É dicir, a emigración galega é unha sanguía continua de ver como se iba marchando a nosa xente, de estarse continuamente despedindo. Iban los cuatro niños solos, porque ya tenían allá en América sus padres. Y entonces, pues, esta mayorcita, aunque era una niña, iba a cargo de los tres hermanitos pequeños, haciendo de madre. Pobrecita, tiene cara ya de responsabilidad. Eu á escuela fun, ao mellor iba cada semana un día. Pero bueno, polo menos a ler e a escribir aprendemos. Por exemplo, no mes de maio, que había que ir botar o millo e todo, íbamos a traballar, e ás 10 empezaba o colegio e viñámonos po colegio, porque miña nai, como non sabía ler, sempre quixo que nós aprendésemos a ler. Os nosos pais pois querían que se nos casásemos con gallegas porque que eran máis traballadoras, pois eran, digamos, da terra, e a muller estranxeira pois non sei por qué, non a querían. Tiña que ser a nosa. Tuve unha suerte pois de poder conseguir eso, de casarme con esta señora. Tuve unha suerte. Esta era a casa dos meus pais, aquí foi onde me eu casei. Eu caseime por poder. O que é meu marido non estaba aquí, estaba fora, en México. E entonces o que fixo do novio foi o meu sogro. O meu sogro tuvo que dicir si quiero, como se fora o meu marido. Non se me fixo moi agradable, pero pois tiña que ser naquel momento. Eu sentíame realizada porque me casaba, estaba guapísima ese día. Foi unha boda moi triste, non houbo un roce de mau, non houbo un beso, non sei, esa cousa que lle falta á novia. O día da boda eu marchei alí para a cama e o novio onde estaba? En México. E eu nada. No, máis guapa eres ti, No, máis eres tú, Lola, eres tú. Cada que se poñía as miñas, vos quedades para atrás. Mira, de Alemania aquí ven dos señores e veñan con contratos pa que quería ir. Viñan buscar a xente. Nós todos novos emigramos. Eu fun para Alemania, deixei os meus nenos aquí coa miña irmá. A ela chamábanlle mamá. Aínda lle chaman hoxe. Con razón. Despois de crialos. Pa min bueno. tamén son como a fillos, porque a miña juventud acabouse con eles. Aos meus fillos nunca lle faltou de nada. Ese orgullo lo llevo comigo. Pero, claro, tiña que estar separada deles. Separada deles. Que aí te duele. Trouxen este carriño para familiños, que aquí non sabía. Traballar, traballei o que Pero eu pude. tiñaos como a soles. Bien limpios, bien vestidos, mucho cariño. No, o cariño non lle faltou. Moito cariño de Dios. De todos. Eso O que menos quede clarito. O que menos estuveron foi o meu. Non estuvo con eles. Eu non conocín a miña avoa de aquí. Non a conocín. Pero cando cheguei a este pueblo e me viñeron bicar todas as vellas de negros de panos negros e cheguei a estes camiños cheas de lameira e vin a primeira vaca, as primeiras berzas. Eu souben que aquí iba a ser o meu sitio, pero tampouco podría vivir sin poder volver a México. Entonces, sí, manita, te voy a decir, ser de México es otro boleto, güey. También te sientes así como te diría, pues de otra manera. Allá hay que hablar de otra manera. ¿Pa qué te digo que no? Sí. Me siento muy mexicana. A miña infancia, pois non conocía a miña nai. Ela deixoume moi pequeniña, ni eu a conocía a ela, ni ela me conocía a min, o sea que A miña abuela sempre me explicaba que ela que se fora porque que había que ir ganar a vida, que tiña os vestidos que tiña porque ela mos mandaba de Venezuela. Esta é a miña abuela, ela foi todo. A nai, o pai, tiña cuatro fillos que estaban fora. Entonces ela quedou sola con sete muchachos. Tiña que traballar no campo, na casa. Tiña 14 anos cando a miña mamá veunos a buscar. Un golpe moi fuerte para miña abuela. Moi, moi fuerte. A miña nai morreu alá, traballou moitísimo. O sea, é destas cousas que tú traballas, traballas, pero cando miras as maus están vacías. E ela dixo, pa ir sin non, e non levar nada, mellor non vou. A América non foi pa ela como ela quixera, me entendes? E despois a única casa que comprou foi o cementerio. E alí quedou. E alá está. Más dura la vida que el que emigró fue incluso para las que quedaron. Vivían una vida incompleta, a pedazos del marido que emigraba, a lo mejor los hijos mayores después también emigraban, entonces siempre estaba la familia incompleta. Mi abuela se quedó cuidando las tierras, el marido se fue para Bahía. Unos meses después recibió una foto, la foto era de él con una mulata y una preciosa niña. Y decía, yo ya arreglé mi vida, arregla la tuya como puedas. Pero pasados los años, su marido volvió y venía con un diente de oro y un gran baúl y la fue a ver. Y ella le dijo, quien te comió la carne, que te cuide los huesos. Eran las viudas de hombres vivos, pero nunca sabían si realmente eran viudas o no, porque las cartas tardaban mucho tiempo y ellas tampoco eran muy doctas en leer. Y se vestían de negro porque tenían un duelo, aunque no fuese un luto. O matrimonio era aquelo e nada máis, non había outro, porque hoxe xa é de outra forma. En su momento seguro que eso fue una vergüenza a las mujeres que se quedarían aquí, que verían que sus maridos no solamente no volvían, sino que no daban señales de vida y que incluso dejaban de recibir ese apoyo económico. Muchas veces no rehacían su vida por el qué dirán. Y el hombre que a lo mejor las pudiese querer tampoco se acercaba a ellas por el qué dirán. Las puertas las cerró la misma sociedad. Pero o marido foise e andaba de parranda. Era solteiro polo mundo adiante, as mozas queríano. <laughs> E mentres aquí criar os fillos a máis. Traballar a terriña toda e vacas e toda a cousa. Mentres tivo que comer, emigrou. Despois, cando non tivo, veu pa casa. E veu cunha perna rota. O máis ben xa a traía postiza. Dixo, xa facer outra vez así, come se tes fame, e despois vaite. Pero non se foi. ¿Y qué viene a hacer al país? Yo, a ganar 40 pesos, casa y comida. ¿Y qué rayos quieren que escondan los hoyos? Cuando tuve la suerte de que llegó mi mamá conmigo, extrañaba mucho estar en casa. Entonces compré un terreno y allí teníamos de todo. Lo mismo que había en Galicia, lo mismo que tenía en su casa. Le puse puerco, le puse gallinas, le puse de todo. Porque era más fácil curarla con eso que llevarla a que la viera el psiquiatra. Algunas personas dicen que la morriña es la melancolía, pero vai moito máis alá. A morriña é cando estás e non estás. É cando non és de ningún sitio. É cando non tes acougo e tes soidade. Ai non, miñas fillas. Se podedes estar na vosa terra, deixavos estar, aunque ganedes un poquiño menos. Ou emigrar.